Un saludo a todos. Eu tuve unha suerte infinita porque foi o único ano que estive aquí no instituto. E tampouco me cumprido, non? Daquela tiña barba e todos aparentaba un pouquinho máis serio. Bueno, normalmente son serio, pero... E todos teño grandes lembranzas daquel ano. Eu aquel ano daba... Bueno, por certo, da persi, filosofía, sí. En A, en C, recordo perfectamente. E de C recordo varias anedotas. Era unha casa que estaba arriba toda hacia o mar. Sí. Entón, os xoves, os profesores daquela, tínhamos aí uns amigos en formación profesional que nos levaban sempre de cuerda. Eu tiña clase con este grupo ás 9 da mañá, o viernes. Chegaba derrotado, non tiña nin ganas de estudar, e este decíame, podemos estudiar? Aparte de eso, pues bueno, era un grupo, eu creo que, bueno, moi diverso, pero tamén moi innovador, non? E é para mí unha alegría fenomenal que estiña con nós María de Boiro, recordades? Que resucitaba as moscas, non recordades? Entonces, se podía fumar na aula, non podía fumar. Bueno, sei que, bueno, tiña dúas innovacións. Unha era unha mosca que estaba seca na ventana, lograba resucitala, e outra que tiñamos que pasar a dentro dun boli afogando nun vaso bastante tempo, e logo, coa cinza do seu pitillo, que amas outros pitillos non funcionaban, só o dedo, resucitaba. Entonces, María, alégrame que siga igual, coa mesma sonrisa e por todo, non? Logo, desde logo, por reconocer ao legario, a todos os compañeros, a cura, a toda esta xente que organizou isto, que eu tamén non vin cousa igual, non ten precedentes. Que vos acordara desde nós, de algúns profesores, tamén é para nós pues, unha delicia, e, bueno, pues, que des, por menos eu así, des que conozca ahora deste momento, a Ramón, a Joaquín, a Lola, a Concha, e Pepe Neira, o meu compañero de filosofía que era os que vos instruíamos nese momento, que por certo sabedes que comigo resultaba moi abstracta, ele terminou concretando naquela república de Platón que se fixo tres viaxes, que se fixo un caso,